sector da castaña é moi importante todo Galicia, aquí por suposto tamén en Valdeorras. Entonces, bueno, hoxe ademais de explicar as axudas que temos nestes momentos en marcha tanto para a plantación de castiñeiros como tamén para a recuperación de soutos no conxunto de Galicia con un investimento de 3,7 millóns de euros, ademais das axudas que temos en maquinaria a través da Axencia Galega da Industria Forestal para todo o que ten que ver coa transformación da castaña, tamén queríamos decirlle aquí a xente de Valdeorras que complementamos dentro das liñas de axudas que se puxeron en marcha con motivo dos incendios do ano 2022, pois determinados expedientes que non tuveron acceso a esas axudas por falta de rexistro, vamos, do rega, do rexistro de explotacións. Entón, ademais da orden xeral para toda Galicia, vamos a sacar unha orde específica que nos permita dar cobertura a ese tipo de situacións. E esa orden ten dúas novidades respecto da orden xeral. A primeira é que inclúe unha liña de axudas específicas para toda a retirada da madeira afectada por incendio, é dicir, os castiñeiros que arderon e que ahora hai que sacar das fincas, tamén vamos a pagar esa retirada. E a segunda cuestión é que non ten superficie mínima que si ten a orde xeral. A idea é cubrir, como digo, pois esas situacións nas que se produxo a pérdida dos castiñeiros e non fomos capaces de poderla cubrir por falta de rexistro de explotación. O sea, que quedaría...